Imos xa coa información deportiva. Outes converterase na capital do taekwondo. O municipio acollerá entre o 27 e 30 de decembro unha gran cita deportiva na que se mesturará a formación neste deporte e a competición de xóvenes promesas. O Concello de Outes vibrará e respirará taekwondo. O municipio será sede do Internatural 2022, o campeonato de xóvenes talentos e promesas no que este deporte será protagonista entre o 27 e o 30 de decembro. Non só se competirá, senón que tamén se vivirán xornadas de adestramentos da man de Rosendo e Gulsa Alonso. Estas sesións estarán abertas a todos os competidores e adestradores que se poderán formar con eles. Logo, así mesmo, nós tamén realizaremos un exame de cinturón saltos de grado negro tamén, e aí participarán cerca de 30 alumnos, aproximadamente 30 ou 40 alumnos. Logo, a continuación disso, teremos o que dixo o alcalde, que será o campeonato internatural, onde as xóvenes promesas de tanto do noso clube como de algúns de Galicia, non sei se a nivel nacional tamén poderá vir algún, pois participarán, e o máis importante, se non só vai a ser a competición, sino que logo, ao terminar a competición, terán un festival navideño onde o club fará unha exhibición. E que rematará cun pequeno festival para preto de 300 alumnos, no que haberá diferentes actividades. Nesta ocasión, o pabillón municipal da Serra de Outes acollerá esta cita, coa que non só se quere impulsar o taekwondo, senón tamén dar a coñecer o Concello de Outes. A afluencia de deportistas van ser sobre 700 persoas, pero o taekwondo acarrea moitas máis persoas, familiares. Isto que vai traer riqueza non só para o deporte de Outes, sino para a hostelería, para o comercio, para todo o que abranga ter aquí esta cantidad de persoas, o 27, 28, 29 e 30 de decembro, a cantidad de xente que vai pasar de Outes e conocer esta vila, pois vai ser importante. Nos quixemos que todo se fixera en Outes, que a xente pernotara en Outes, lle mandamos un listado de donde poden pasar estos días aquí. Este internatural tamén traspasa fronteiras, xa que chegarán taekwondistas de diversos puntos de España e de outros países. O Concello de Outes e o Club Natural Sport uniron forzas nesta edición do internatural. Un evento internatural que quere aunar, bueno, pois a formación, formación en artes marciais e taekwondo con competición para xóvenes promesas, pero que a nós dende o concello, pois evidentemente o apoiamos e colaboramos porque nos interesa en primeiro lugar promocionar todo o que ten que ver co deporte, e en segundo lugar tamén, bueno, pois atraer para o noso concello, neste caso para Outes, pois eventos desta calidade. Este evento creemos que é unha aposta segura por parte do Concello de Outes polo gran impacto que ten, xa non só deportivo, como ben comentou Pablo, é dicir, onde vai haber un seminario de formación, vai haber tamén exámenes de cinturón, así como competición entre as xoves promesas, senón que tamén destacar o aspecto social que ten este evento, onde vai estar aberto para toda a cidadanía, tanto competidores como público. Este campeonato de xóvenes talentos conta tamén coa colaboración da Federación Galega de Taekwondo. O seu presidente, Juan Carlos Eiriz, agradeceu a implicación do Goberno de Outes e do Natural Sport na promoción deste deporte. Da Federación sempre temos a disposición para colaborar con todas aqueles clubes que deciden organizar eventos de forma altruista, e evidentemente a Federación colabora da mesma maneira, dunha forma gratuita, pon material, todo aquele material que ten disponible para a celebración destes eventos, como son tapices, petos, cascos, todo de forma electrónica, todo aquele material electrónico se necesita para a celebración destes eventos. As inscripcións para poder asistir ao Internatural estarán abertas ata o vindeiro día 20 de decembro.